A través dun escrito remitido á delegación do Goberno en Galicia, o Executivo ribeirense vén de solicitar que non haxa restricción de horario nas saídas nas 8 parroquias do municipio, con poboacións inferiores aos 5.000 habitantes, para que os veciños destes núcleos poidan saír con máis liberdade a realizar paseos ou practicar deporte individual. Nós non vemos lóxico neste momento de desescalada que un lugar concreto, como pode ser Oleiros ou como pode ser Valteiro ou como pode ser Iglesia da Riba ou Teira, que teñan que ver a súa posibilidade de paseo a un horario. Por lo tanto, nós entendemos que Ribeira ten 9 núcleos, que os 9 núcleos, 8 teñen menos de 5.000 habitantes e, por tanto, lle mandamos á delegación do goberno a solicitude e o aclaramento de que todos estes núcleos teñan libertad horario. Ademais, é unha cuestión que vai incidir positivamente no que é a apertura dese comercio e desa hostelería de proximidade. É dicir, se ao final temos unha hora ou dúas para pasear, os aforos están limitados ao 30%, eu comprendo que ningún queira abrir, non? Por tanto, en todas estas parroquias daríamos unha posibilidade a maiores que eu creo que é moi fácil de comprender.